Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía das profesoras da Universidade de Compostela, Marisa del Río e Maite Cancelo. Incorpórase á tertulia Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luís? Hola, moi ben, benvido unha noite gracias. máis. Imos co primeiro dos temas que temos para esta segunda parte do programa. Pouco tempo, así que pido vos que vayamos áxilmente para poder tocar o maior número posible deles, que o tema do paro. Temos hoxe os datos da última enquisa de poboación activa, correspondente do último trimestre do ano, e que nos di que España pechou o 2012 o bordo dos 6 millóns de parados. No primeiro ano da reforma laboral perdenose 850.000 empregos e o goberno ten xa asumido que non se vai crear emprego neto ata o finais do 2013 ou comezos do 2014. Vou empezar por Luís, porque se incorpora fresco á tertulia para que nos dé un pouco unha reflexión sobre estes datos que vimos de coñecer, un pouco que son os agardados, non? Os que todos agardábamos. Son os que se preveían e os que algúns analistas xa anunciaban. Incluso había quen falaba que podía superar a cifra dos 6 millóns. Esta mañá, antes de coñecerse, antes das 9, pois deso estabanse falando en moitas tertulias de emisoras de radio. Un pouquiño por debaixo, quedamos. E foi un pouquiño por debaixo, pero bueno, é igual. O sea, é igual uns miles arriba abaixo, realmente é igual, non? A cifra, pois, que vamos a decir, era esperada, incluso eu creo que xa desde o principio de ano, neste caso, pois acertaron as previsións negativas cando se decía que o PIB iba a baixar un 1,5%, pois eso supón destrucción de emprego, eso é evidente. Non baixou o 1,5, foi 1,3, un pouquiño menos, pero a destrucción de emprego foi así. Fálase tamén que para este 2013, que tamén as previsións son negativas, da situación económica do país, e que probablemente tamén seguirá aumentando o desemprego. Esperemos que non sexa tanto, e mellor que non fose ningún, pero o máis dramático, aparte da drama en sí, é que estas cifras sobre todo afectan a mocedade, non? Son o emprego xuvenil é o máis alto, aínda que xente se vai ao estranxeiro, pero ainda así sigue sendo, non sei se casi anda no 50%, non? Isto é inasumible. Inasumible, efectivamente. Marisa e Maite tamén moi atentas a estes datos e preocupadas, obviamente, non? Sí, 55% de paro xuvenil, comentaba o xornal esta mañá, 26%, porque isto mellor, analizando en millóns, pois nos perdemos un pouco, pero vendo a proporción na poboación que está en idade de traballar. Aquí non contan os rapaces, nin contan os xubilados, conta a xente que quere pode traballar, e que o 26% este desempregada pois é un tema moi preocupante, máis aínda cando se está incrementando notablemente o número de familias que teñen a todos os seus membros desocupados, que isto creo que o que produce máis preocupación, é dicir, España, que é un país colectivista para o bo e para o malo, se caracteriza nestes casos pola axuda e a cohesión familiar en canto a axuda económica ao que precisa. En moitos casos as familias sen recursos están vivindo, pois, en Galicia o que acontece moito, da pensión dos avós, de pensionistas, xubilados, incluso de pensións non contributivas. Cando todos os membros dunha familia están no paro, pois esta posibilidade ou esta capacidade de cohesión ou de axuda mutua pois vaise quedando máis mermada. Por lo tanto, xorden situacións que até fai pouco tempo non víamos no noso contexto de familias completas que teñen que acudir á caridade para poder subsistir, xa non para tener ningún luxo, senón subsistencia diaria e un teito no que acollerse, isto todo sumado cos problemas financeiros ademais. O que son as previsións para o ano que ven tamén o coñecíamos, o que eu creo que deberíamos falar é do que está detrás destes resultados e como se podería evitar, porque, claro, eu creo que non debemos conformarnos con decir o paro vai aumentar o ano que ven, vai aumentar nestas circunstancias. Por que non cambiamos as circunstancias? É o que deixo de momento no aire. A ver, Maite. Imos a ver, o que está claro é que se a economía non crece, se non vendemos, os datos de paro non van a mellorar. Iso é unha realidade económica, é palpable, que xa coñecemos todos. Para que se deixe de destruir empregos, necesitamos que, polo menos, non decrecer. E hasta que non empecemos a crecer económicamente, non xeraremos emprego. O importante é que se adoiten esas medidas necesarias e tamén o entorno, o que pase co entorno, porque
si Alemania vai ben, si Francia va ben, si Estados Unidos crece, ao final tirarán da nosa economía tamén. Entón, os pronósticos últimos están falando de que a final de ano hai algún signo, algún dato que va ben, non va todo fatal. Algún brote verde? Non. Ninguén quere esa frase. Algún indicador económico que non está indo mal, as exportacións españolas están medrando, o saldo comercial está indo mellor, en Galicia tamén, estamos tendo un buen comportamento do comercio exterior, e son signos positivos. Eso non quere dicir que xere crecemento a curto plazo. Pero, bueno, outro día estaba Juan Antonio Iranzo, que ademais é o primeiro economista que eu vi falar claramente da crise, antes de que, cando era un pecado decir a palabra crise, el fala de finais de ano, e non é o único, e falo de economistas afastados do tema político, e, polo tanto, eu penso tamén que hai que empezar a falar tamén de buscar cosas boas, positivas, para que a xente tamén recobre un pouco ánimo. A miña catedrática, Coñezo. que Marisa coñece, cando fala de economía, cando fala de predicións, que neste no goberno trata de paliar os comentarios cando os datos non son moi bons, ou cando son malos. Por qué? Porque pensa que falar moi en negativo causa máis descontento, máis desánimo, e que a cousa é como unha bola que va crecendo e que vai ir peor. Entón, eu penso que hai que tratar de buscar falar en positivo e tratar de buscar alguna, non ser, vamos a ver, non ser Sí, frente a isto, el mundo de Yupi, el mundo happy, ¿no? Profesora Guisán, nese sentido. Pero nese sentido, sempre o fixo, sempre, con todos os gobernos, cando ela fai o seu informe semestral de como vai a economía galega, sempre tratou de non exagerar o dato bo, para que non nos cregamos que isto é que somos a primeira economía mundial, pero tamén de frear o pesimismo cando o dato negativo. Pero a xente Todos moi breve. só un segundo, a xente se move polas prediccións, pero hai circunstancias da vida real, claro, somos Marisa, funcionarios, claro que non sí. estamos no paro, pero No, perdimos no. casi un 30% de Do poder salario. adquisitivo nos Sí. últimos anos, entón iso se nota na economía de Sí. todos os días, non é nos grandes gastos, senón na economía diaria, e isto xa non depende das prediccións da profesora Guisán. No, evidentemente, e evidentemente unha cosa é falar de macroeconomía e outra cosa é falar de persoas, evidentemente. Eu creo que Estamos non hai que falando ser- de decir, sí. o emprego va a crecer ou non va a crecer. Que non hai que ser tan... Estamos falando de eso, non do drama das persoas. Sí, que non hai que ser tan evidentemente. pesimista, que non hai que ser pesimistas, pero claro, como vimos dunha etapa anterior, que recordamos todos, de que o optimismo ese No, antropolóxico... Unha cosa é optimismo e outra cosa é realismo. Hai que falar con realismo... É que viñamos de aí, No, entonces ahora parece que temos medo, e además con razón, eu creo que hai que intentar ser realista, e ser realista... pero claro, o realismo non Pero impide... estamos mal, o realismo, Estamos moi mal, claro que sí. antes decía Marisa Pero- que había que crear as circunstancias, non? Que había que pensar en crear as circunstancias. exactamente. Pero é que eu creo que non, desde aquí non podemos, desde, No, eu desde creo aquí que non, non, nin desde Galicia, evidentemente. nin desde España. Podemos crear circunstancias Home, para nós como modificar... votantes sempre podemos elexir, eu- podemos elexir alternativas. Sei que estou en desventaxa porque son dúas economistas e dúas profesoras, Ya. Esa Marisa. pero a sensación é que estamos en Europa e entonces Home, hai economías e do mundo que claro, están funcionando con outro tipo de a medidas. parte a norte de Europa, non só Alemania, sino a parte pero o que decía antes tamén Maite de que hai síntomas, eu creo que se están producindo e non só en España, en todo o sur de Europa, e estes días non sei se vedes así os datos de Portugal, os datos macroeconómicos Sí. e da economía pública, digamos, a prima de risco, bueno, pois está o déficit que conseguiu manterle dentro do previsto, bueno, o mellor hai que isto se vai que vai que vai deuda española claro, tamén é un Eso. indicador. Sí, pero Porque Pero eso é un hasta- indicador de claro. cando a cousa estaba indo moi mal e cando a cousa pode ser que empece a mellorar ao longo ou a finais do ano. eu o que vexo A ver, que non, a estamos... curto Non a convencedes, non a convencedes a Marisa. De todos eses temas A estou colocación tan de convencida como eles, porque teño a mesma información que eles, que é real, quero entender que é información real. O que eu quero decir é que estamos constreñidos a un tipo de análise que é o que se nos plantexa dende as cabezas da Unión Europea e que non é o tipo de análise ao que nos temos que constreñir.
É dicir, eu non creo que esas sean as magnitudes importantes. Eu creo que a magnitude importante é o paro. E a magnitude importante é o crecemento económico do país, non de Alemanha. Tamén de Alemanha, na circunstancia de que se interactúa con nós. Eu creo que os obxectivos da cabeza da Unión Europea non son os mesmos obxectivos que nós temos. E, polo tanto, o que non podemos facer é pensar nos termos que se nos impoñen, senón que temos que pensar nos nosos propios termos. Non, precisamente por eso desde aquí se fan pues, políticas de fomento ao emprendemento, políticas de apoio tal, políticas económicas directas para favorecer o crecemento. Sí, pero se comulgan cuns obxectivos que poderían ser a máis longo prazo e se está comulgando cos obxectivos máis a curto plazo cando iso é, dende o meu punto de vista, moi negativo para a nosa economía. Todos sabemos que hai que poñer nos obxectivos unhos máximos porque despois nunca se cumplen. Eso sí que xa non me gustou. Vémolo, estámoslo vendo todos os anos, e non aquí, senón que casi todos os países, que ao final, si deixas un marxen moi amplio, bueno, pois ao mellor ainda hai máis risco de que pases ese marxen, sobre todo cando é moi complicado, porque non só intervén o Estado central, as autonomías, os concellos e tal, entonces é moi complicado. A parte dos eses obxectivos que falamos, a parte están as decisións que están dentro, e dentro do que é o cesto do que se decide, tamén o tipo de decisión é chineización da produción española, é dicir, é o camiño de exportación pola vía da reducción do custo, baseado nos salarios, e iso nesa vía, eu entendo, e Maite tamén sabe diso, que non podemos competir. Sí, pero se analizas o componente das exportacións, ves que non son produtos de baixo nivel tecnolóxico, sino que estamos exportando agora mesmo en moitos sectores industriais de gama alta. Porque non podemos competir no baixo custo, pero o que está tentando a administración é meternos na vía do baixo custo e non na vía de innovación, e ti o sabes. No. Poderíamos seguir por aí, e eu sei que corto o debate, pero eu quero introducir outro asunto que tamén é de actualidade, a declaración de soberanía aprobada onte polo Parlamento de Cataluña co apoio do 63% dos deputados da Cámara, unha declaración que supón que se inicia un proceso para facer efectivo o dereito a decidir do pobo catalán. Bueno, do que vimos falando en tantas e tantas tertulias aquí en Correo Televisión. Hoxe dicía o ministro do Interior que o Goberno evidentemente vai facer cumprir a lei, e tamén falaba deste asunto o presidente da Xunta, que dicía que máis o que está buscando con esta declaración é un inimigo exterior para ocultar a incapacidade que ten para pagar as facturas. Eu pido vos unha reflexión sobre o que vai supor esta declaración de soberanía, máis descafeinada do que se preveía inicialmente, en que vai quedar este asunto. A ver, Luís Pérez. Sí, eu creo que arranca para eles non tan ben como esperaban. Primeiro polo resultado das eleccións, que xa foi un pequeno chasco ou gran chasco para CiU, sobre todo para Artur Mas, eso é unha cousa máis persoal del e do seu entorno, o que hoxe manda en Convergencia, e despois no resultado de onte tamén no Parlamento, porque é un Parlamento xa non só polo número de votos, de votos conseguidos no Parlamento, de diputados a favor ou en contra, sino porque un partido moi importante en España e en Cataluña é que o Partido Socialista de Cataluña é casi, ten a mesma forza, neste momento non, por circunstancias probablemente coyunturais, pero que Convergencia e Unión, nas eleccións autonómicas sempre gañou Convergencia e Unión, nas outras xerais e municipais sempre ganaba os socialistas. E aparte, pois, o Partido Popular, que está en ascenso, estuvo en ascenso, ao mellor tamén porque baixou un pouquinho o Partido Socialista, e despois hai estes novos outros partidos que son, digamos, constitucionais, por chamarlles, eu creo que é o término máis exacto. Entón, eu creo que arranca con moita debilidade a súa proposta, e se vai quedar, teño a sensación de que se vai quedar eso, unha declaración de intencións, e ao mellor para eso, bueno, pois para que se entreteñan, así entre comiñas, neste asunto, en vez de abordar outros que son moito máis complicados. Eu non sei se a legislatura, algunha vez xa o comentamos aquí, probablemente non logren resistir os 4 anos. Bueno, moita xente comparte a túa opinión. Maite, como ve o asunto? Opino o mesmo que Luís, o que acontece tamén é que os cataláns, que hai cataláns que xa están valorando de outra maneira este tipo de declaracións. Por qué? Porque as consecuencias para Cataluña poden ser hasta a curto plazo.
estas navidades, a cantidad de correos que recibín co tema de boicot aos produtos cataláns, e sobre todo cava, porque é o máis visible. Bueno, se vende bello, eso tamén do É boicot. unha barbaridade, non, é unha barbaridade. Eso Empresarios non me gusta nada, No, a mí tampouco. Aquí non facemos boicot a ninguén, non? No. Digo, Digo, menos para comprar champán. no. O que digo é que están xerando fora de Cataluña un sentimento sí. que antes non existía. Que hai empresarios cataláns que están falando incluso de irse de Cataluña, se a cousa siga adiante e se siguen forzando, incluso multinacionais que dice, se estes porque están creando unha situación de inestabilidade na comunidade moi forte, e unha mala imaxe de Cataluña de cara ao exterior. Entón, eu non sei como facer, teria que haber unha responsabilidade maior destes políticos cataláns que non teñen. Eu penso que a cortina de fume que están facendo non é tal, porque ao mesmo tempo está saindo o déficit de Cataluña, que pasan del, acuden ao rescate cada tantos meses, o rescate, ao Fondo de Liquidez Autonómica, e esos datos tamén están saindo na prensa. Non sei, aparte das consecuencias políticas, eu penso que non sei, que tendría que ser un pouco máis responsables de cara a eles mesmos. Marisa, comparte esa análise? O que non comparto é que a cortiña de fume non lles funciona. Eu creo que lles está a funcionar perfectamente, porque, de feito, canto tempo... Eu estive aquí en este programa, non sei canto tempo fai, moi pouco, e falamos deste tema, e falamos deste, non falamos dos problemas económicos de Cataluña, falamos do tema da independencia de Cataluña. Como te dis, os emails estes de Nadal, uns eran coa bandeira. Eu teño colegas en Cataluña que decían, mandaban coa bandeira, nos meténdonos con eles, non soñedes, non sei que tal. É dicir, o que está na poboación é o tema da independencia, non o tema de economía e da mala xestión de Cataluña. Dentro de Cataluña, claro. Sí, en España tamén, ao final falamos diso. Ao final, o que acontece é que, xa o dixen aquí tamén, ese golpe de efecto de más que lle saiu o tiro pola culata, por decirlo de algún xeito, ao final o que ten de resultado no Parlamento é algo que para min é certamente ou ridículo ou difícil de interpretar, porque ese tema da soberanía a min me sobrepasa. É dicir, non é un Estado independente, pero é soberano. E España é un Estado soberano, que comprende Cataluña. Sí, unha cuestión terminolóxica. A ver, eu non son experta nestes temas e supoño que haberá moita xente que sepa desto e que sepa interpretalo, pero eu, como cidadá de a pé, non sei interpretar, se me escapa totalmente. E a maioría. Non sei para que vale, creo que, pois, como te decía, non hai moita prisa porque non hai consenso, o PSC está roto con respecto a esta cuestión, CIU ten de U menos que nunca, desunión máis que unión, porque están cada un cun pé posto nun sitio, e creo que, en todo caso, é pouco conveniente para Cataluña e para España. Sí, además é que incluso xa nos últimos días ou horas, incluso xa se fala de que, que esa consulta que non fai falta que sea vinculante, porque eso xa non é legal, xa un pouco recoñecen que non é legal, pero, que de todos xeitos hai na que facer, e sei que un pouco meteronse, non sei se o cortina de fume, ao mellor lles vai ben, pero a curto prazo, porque despois vai haber que seguir pagando os salarios, os funcionarios, a sanidade, que ten graves problemas, e a xente vai a pedir algo máis, que solo de... Claro, solo de... Eu creo que o poder, cando hai problemas, desune. Sí, tamén desune, e creo que era, non me gusta facer citas, pero que outro día oínlle a un compañeiro da radio na radio falando deste asunto de Galicia, e creo que era o propio Castelao que decía que, pero a patria non dá de comer solo a patria, non? O sea, ten que haber algo máis, non? Moita ledicia. Bueno, pois veremos que pasa. pasa. A patria non se come, non? Un escritor catalán tiene unha frase mellor, seguro. Respecto ao tema do comercio catalán, que, menos mal que non estamos en horario infantil, non? Non, xa tampouco non. é moi fuerte a palabra, pero bueno. Dixo Josep Pla, que dice: el catalanismo no debería prescindir de España,
porque los catalanes fabrican muchos calzoncillos, pero no tienen tantos culos. Los catalanes dependen de España, venden moito a España, venden moito fora de España tamén. Están moi pendentes da Unión Europea, exactamente. Eu penso que, ao final, esa cortiña que quieren formar, pero que no fondo saben perfectamente que non ten sentido desfacer esta unión que beneficia a catalanes e beneficia a españoles. Cando foi o do AVE, escoitei unhas declaracións ao presidente dos empresarios de Girona, que é a provincia catalana así máis nacionalista, digamos, máis catalanista, máis nacionalista, e decía que estaba moi ben porque así incrementaríase o comercio co resto de España. Decía, vai dicir con Francia, no, co resto de España. Bueno, pois veremos en que queda, pero diso seguiremos falando aquí neste programa, porque a actualidade é a que manda e nos vai suministrando noticias a cotío sobre Cataluña. Estes días hai tamén moitas noticias, non dá tempo a entrar nelas, pero sobre casos de corrupción, o escándalo Bárcenas todos estes días, o da Fundación Ideas e o da famosa columnista Amy Martin, a que ninguén coñecía, bueno, toda esa película que non dá tempo a comentar, están tamén novos datos sobre a investigación e a imputación do Duque de Palma, Iñaki Urdangarín. Simplemente pedirvos unha reflexión polo que supón todo esta morea de informacións que como os cidadáns nos afectan, non? Porque nos fan sentir que vivimos nun país de chorizos, permítaseme a expresión, non? Unha reflexión moi breve para pechar o programa. A ver, Luís ou Maite, o que queira. Bueno, mellor había que reflexionar que sí, que hai nestes momentos hai unha alarma social bastante importante, pero como temos un poquinho tempo, habría que decir, eu non son político, tamén o podo decir con máis ninguén político, e que creo que hai 300 casos en todo España e parece ser que hai 100.000 políticos en España, non? O sea que, bueno... Algo falamos diso na primeira parte do programa, non? O fío da situación en Santiago, desas imputacións en Santiago pola Operación Pokémon. Marisa e Maite, algunha cousa que se vos ocorra tamén en relación con todos estes casos dos que eu falaba? A ver, Maite. O que penso é que hai persoas corruptas. A cuestión é que a veces atopan a forma de ser corruptos, unha maneira máis grande ou unha maneira máis pequena. E buscan onde poden corromperse, onde poden venderse, onde poden facer algo, a veces non enriquecerse, porque o tema da fundación é que nin se fa rico, é que ao final perde un prestixio, a persona que é un profesor que ten un prestixio e o perde. Non sei, non dá tempo a entrar, pero hasta é graciosa a historia da Fundación Ideas, ten a súa gracia. A mí máis que gracia é un culebrón. Digo, pero que necesidade terá esta persoa de facer isto e por el tema ni se fai rico, porque non son os 22 millóns. Es que ni se fai rico, digo yo, que necesidade, famoso sí, pero non por ben, Luís, pero non por ben, exactamente, é unha forma de chegar en mala forma. Xa veremos que pasa, di Luís. Sí teño claro que a corrupción hai que perseguirla, este onde este na política, este na rúa, na familia real, a mí dame o mesmo, hai que perseguirla, hai que castigarla. En iso se está. A ver, Marisa, que pechamos. Iso mesmo iba eu a corrupción, hai que impedila de calquera forma e hai que facerse a non consentila, nin no público, nin no privado, en calquera terreo, en na propia intimidade tamén. Creo que todos temos que reflexionar para non ser un país de tráfico de influencias e corrupción. Bueno, pois non dá tempo a falar máis deste asunto, que deixámolo xa tamén para outro programa, porque seguro que algún deses temas volverá a estar no faladoiro moi axiña, xe deixámolo aquí. Moitísimas grazas a Luís, a Maite e a Marisa por acompañarnos, grazas a todos por seguirnos un día máis no faladoiro, sempre pendente do que pasa na actualidade.